Bo día, procurarei ser o máis breve posible. Bueno, vivimos tempos de confusión e non lle fagamos caso a San Ignacio, nin neso nin en nada. Nos tempos de confusión hai que cambiar, e un bo instrumento de cambio pode ser falar, pode ser o diálogo. Por iso é tan ilusionante este foro, porque é a posibilidade de que algúns que levamos tempo sin falar e que a mellor temos moitas cousas non só que falar, sino que simplemente a explicación de determinadas cousas teñen matices, e eses matices son os que temos que falar. E, en segundo lugar, comentar únicamente que estamos nun campo absolutamente enlamado. Eu, cando escoito, vexo lama por todos os sitios. E nun campo enlamado, ou xogamos xuntos, ou non somos capaces de facer o que temos que facer. E o que temos que facer é desaloxar a peste de San Caetano, e temos que desaloxar ou axudar a botar a eses corruptos do sitio ese que non sei como se chama, non? Temos que xogar xuntos nun campo absolutamente enlamado, e iso hoxe é unha palabra, e é confluencia. Confluencia daqueles que temos que xogar agrupados, e temos que xogar agrupados para conseguir un obxectivo que é isto. Eu onte estive na reunión de Mareas en Común, e o día 15 estarei como persoa individualmente na reunión en Marea, creo que se chama, en Marea, para poder construir ese conxunto que poida xogar en un terreo enlamado. Gracias.